A inestabilidade do tempo obrigou a mudar de escenario e os actos previstos que ian celebrarse inicialmente na Praza de España foron finalmente para a Carpa do Mercado. Ali desenvolveuse un emotivo acto coa participación dos centros educativos de secundaria do municipio e tamén outras entidades, como é o caso de Ámbar, a Creba ou a Gadea. O acto consistiu nun homenaxe ás mulleres e nenos asasinados dende o 25 de novembro de 2023 ata a actualidade. Un a un dábase lectura ao seu nome e a continuación colgábase nunha oliveira, que sería posteriormente plantada nun espazo público do concello, co fin de seguir honrando a memoria das vítimas. En Lousame, a chuvia fixo tamén que o acto previsto para o exterior da praza do concello se tivera que trasladar ao salón de plenos. Alí a concelleira de Igualdade, Silvia Grafojo, foi a encargada de dar lectura ao manifesto institucional, no que apelou ao compromiso que dende o Concello se fai coa igualdade e contra a violencia de xénero. A violencia exercida contra a muller non é un problema alleo ás nosas vidas. É unha demostración indigna e impropia do ser humano que se reproduce a escala mundial, sen diferenzas entre continentes ou latitudes. A continuación, os alumnos de primeiro e segundo da ESO do Cernadas de Castro deron lectura ás frases propostas dentro da campaña de sensibilización Quérenme Ben, organizada polo Concello, que forma parte do concurso co mesmo nome que se promove nas redes sociais. As frases en forma de pétalo acabaron conformando 3 margaridas, con mensaxes polo bo trato ou en contra da violencia machista.